Nesejo era telegrafista na mercante. Chamanlles charamuscas, chispas, os telegrafistas. E técnico de comunicación. Isto aconteceu nos anos 70. Entón, ian levar un barco que levaba bens de equipo a Kuwait. E ao pasar a altura de Capetón, a dar a volta de África, veu unha tormenta tremenda, terrible, un mal tempo durísimo. E cando por fin chegou en Calmada, estaba na altura de Mozambique. Como o estaba foi se relaxar, foi o seu camarote, o seu camarín, deitouse, puxou os auriculares, escoitou a música que se levaba naquele tempo, Rolling Stones. Pam, pam, barim, bam, bim, biram, bim, tam, tcham, charim, charim, chiram, chim, tcham, bumba. Que o dormidinho, de repente, despertaron a golpe de culatazo. Subiu e viu que o barco estaba cheo de guerrilleiros armados. Éramos guerrilleiros da Frelimo, da Frente de Liberación de Mozambique. O capitán do barco só falaba inglés. Os guerrilleiros só falaban portugués. Non había comunicación posible. A situación era tensa. E, ben, me sempre quitou quen era o xefe deles polo número de estilográficos que levaban o petro e dixo as palabras para a historia, dixo iso de... E logo que pasou? Claro, os guerrilleros alegaron su muerto de escutar a alguén que falaba como eles, pero deron unha resposta desconcertante, dixeron que con vos é unha problema. Os demais fican todos mortos. Entón, me sempre cara dixo, carallo camará, vamos dar un mentillo. Como vos dixen, quitou quen era o xefe deles polo número de estilográficas, despois baixou que tuvo a bandeira galega como a estrela que sempre levaba ao mar naqueles tempos, foi cambiando un pouco o plan de ruta, dixo que no sitio de ir levar bens de equipo ao Kuwait, que ian levar bens de equipo aos camaradas socialistas do Yemen, por ese detalle, pois a cousa foi declarando, e o barco continuou a ruta, os afrelimos fixeron ali a súa revolución, por ese detalle, insisto, se documenta que nas cousas do mar o galego é a lingua máis cosmopolita. Que quede claro, ali na auga de Mozambique. Imos, xica, desa experiencia fixemos unha canción logo diplomáticos que cantaba Mango e que decía Cando estaba a traballar na auga de Mozambique, cando estaba a traballar de Mozambique, chegou a revolución. Mese jonde te metiches polas noites despedidas, dice que... Non me acordo, que é un diplomático. Así cantaba Mese jo na auga de Madagascar. Ai, o ba, Mese jo ba, ai, o ba, Mese jo ba. Pero experiencias parecidas a de Mese jo, houbas tamén en Angola. Estudei galegos que se viron de intérpretes durante a Guerra de Independencia, neses países que coincidiu para a Revolución Portuguesa dos Cravos. En Ribeira coñecín a un señor que chamaba a ese mesmo o Motorman. Motorman, claro, porque os mecánicos, os barcos daneses, chamanlles os homens o Motorman. E ese tamén foron apresados, se viu de intérprete cos guerrilleiros da UNITA, dicía que participou na cacería da antílope, que comía moito antílope, dicía, non tiñe mérito ningún, tiñe así mandas, disparabas a ele, umba, sempre caía algún, e tiveron que marchar así as escapadas, agachadas, co barco, con luces apagadas, en fin, pero bueno, pero era toda a historia. Xa falamos de Mozambique, falamos de Angola, ao norte, ao sur de Angola, está Namibia, e Namibia está outro porto dos galegos, que é Balbis Bay, en Balbis. Coñecín en Donón, en Aldán, a Manoliño de Donón, que é un famoso gaiteiro do mar, porque isto non se conta moito, pero nos barcos tamén é moi estimado gaiteiro, eran moi boas festas, e di que foron ali á festa á discoteca do portugués, en Balbis Bay, e cando pasaron ao control, ensinou a gaita, dicían que eran armas, armas, e dicían música, música, armas, armas, música, e tivo que armar a gaita, botou unha repichoca e xa o deixaron pasar. E logo dixo que sí, que arrasou na discoteca do portugués, que arrafazas que levan todos, todas as cosas que desaparecidas. Isto moito antes de Carlos Núñez e toda esta cuestión. Isto era música mestiza, insisto, pero con ollos pequenos, despois pequenos, ou da xente normal. Xa recorremos un poquinho o Océano Índico, a costa africana, imos ao mar dos galegos por excelencia, que é a auga de Gran Sol, o mar de Irlanda. Como sabedes, nos anos 20, na Coruña, en Vigo, en Bouzas, o grande porto de Vigo, principiaron a subir os bous ao mar de Irlanda. E tanta é a presencia galega nesas augas, tan grande é, que os barcos pesqueiros teñen nome galego en Irlanda. Entón está os Codillos, os Tapatos, a Canaleta, o Mar das Galiñas, o Mar do Candil, está a Cona da Vella,
que una vez es muy eufónico, pero mirad cómo son las cosas. Siempre que hablamos de Irlanda, un dos lugares que nos ponen como referencia do atlantismo profundo son as illas Aran, a oeste de Galway. Esas illas onde se fixera aquel Roger Flaherty, fixera aquel documental Home de Aran, aqueles homens que vivían longe de todo, rodeados dos ventos. Ben, pois, o Roger Flaherty vexe un poquinho tiro de cámara e apuntase cara ao horizonte, vería que estaban ali os homens de Bouzas pescando. Porque esa auga de fora de Aran chamase a Cona da Vella, como comentei antes. Se non é un mar de longe, na propia costa de Irlanda. Hai un libro que se chama The Second Spanish Armada, traducido de unha forma un pouco feliz, creo, ao castelán, como a Segunda Armada Invencible, de Michael J. Carlo. Realmente, Miguel, o fillo de Mr. Juan. Michael J. Carlo era o fillo do consignatario de Bantry, o porto onde paraban os galegos nos anos 30, nos anos 40, nos anos 50. E dicía el que él lembra perfectamente cando chegou a primeira parella de barcos da Coruña, o Avispa e o Alfil. Dicía que non chegara aquela xente, que como podería terse metido ata fondo desa ría. Comentoume Serafín Mourelle, fago un inciso, que a ría de Bantry, en Irlanda, é como a ría de Vigo. Igual, só que onde está Redondela, está Bantry, e onde está Cangas, está Castletón. Xa non son brincando, non é? Como aquela xentinha foi que ande metese neses barcos ata o fondo da ría, como vino baixar aqueles homes tan pobriños, tan mal vestidos, falando nos anos 50, e de repente, pero claro, eran xente moi simpática, compartían tabaco e tal, de repente un deles fixo unha cousa extrañísima, un dos que baixou daquele barco, que traía unha bolsa de coiro, e coía a bolsa de coiro, ergueu-na, apretou-na, e saliu un chorro de líquido vermelho. Era unha bota de viño, nunca se creía que era agora, penso que fora un impacto de dúas culturas. E aí xa a literatura hai que contar, algo que nos narra de como foi a presenza dos galegos ali, dos gaiteros galegos e dos músicos tamén en Castletón, etc., en Bantry, en fin, o Gran Sol e o mar por excelencia dos galegos. Hai un patrón que participa bastante na vida pública da Coruña, Serafín Mourelle, e xa vos soa, Serafín coñece tamén. Ben, Serafín Mourelle, foi un dos primeiros que pescou, vou ubicar millón. Cando que chegase na fin, agora está subilado, dixo que ten a súa voz un pouco rouca, dixo que o mar non é poesía, o mar é traballo e esforzo. Xa vemos aí un toxo. Era unha fin encorme, fala así, fin encorme. Quereime na Coruña, que sei en Noia, vivir no Gran Sol. De onde son? Son do mar máis que de sitio ningún. Logo dicía que o mar non era poesía, estábamos construindo un poema épico absolutamente maravilloso. E Serafín Mourelle foi un dos primeiros que pescou na montaña submarina de Porcupine. Se esa estrela é Irlanda, efectivamente, ao claro oeste, hai unha montaña que leva ese nome, un volcán submarino. Foi nos anos 70, nos anos 70. E foi un... Tuvieron que traballar moi duro porque teñen que atopar os barcos arrastreiros os fondos de area para poder largar as redes. Sabedes que se os fondos teñen pedra non poden largar. En barra ou enganchas ali as redes, perden o aparello e é moi perigoso. Ben, Serafín dixo ali, gastei aparellos a eito e finalmente atopei os carreiros no mar. Para mí, cruzar por Cupine foi como aqueles pioneiros que cruzaron as montañas rocosas. E que penso que isto é moi importante, é algo, un valor que temos cada un de nós. Como o teu veciño, a tua veciña, podeche contar unha historia absolutamente apaixonante, maravillosa, grande, planetaria. Só temos que ter paciencia para escoitarlos. Serafín Mourelle tamén se me contou a historia de outro mar, que chamaba o mar do Capitán, en Irlanda. Porque unha vez, un patrón, cando estaban largando o aparello, cando estaban en arrastre, embarrou, isto é, enganchou nas redes un obxecto que estaba no fondo. Entón, foron tentando traerlo para arriba con moito cuidado, porque, por unha banda, para non rachar o aparello, se rachas o aparello é moito carto, e tamén, ao mellor, a ver que ia ser, ao mellor era un barco que enxatara podía valer moito. Teron loitando, e finalmente veu para arriba o submarino, porque era un submarino, e saiu o capitán do submarino e dixo, coa pipa, dixo, uiches, dame lume, que senón aguanto máis sen fumar. Historias maravillosas que se contan aquí, na Galiza da Terra e na Galiza do Mar. Historias que nos levan tamén cara a dimensión sentimental e amorosa. Esta historia contou Manolo Rivas, que fixo, hai moitos anos, unha marea en Gran Sol.
O que ocorre é que cando te conto el, el di que non era exactamente así, pero enfim, é buena contar. Decía que no barco no que estaba, no fixa marea, a xente toda era xente moi faladora. Fora un rapaz que nunca dicía nada, era de Catoira, non dicía nada. E o último día, cando se estaba chegando aquí a La Coruña, se estaban aquí desde a Torre de Hércules, dixo o rapaz: "Mira, Manolo, eu son de Catoira. Eu de política non entendo, pero os ingleses son os cabos. E eso, nada, son malos, son ruins, son da cara do pescozo, eso, e con todo o detalle. Estamos nos anos 70, este rapaz tocaron un porto de Irlanda do Norte, situación de tensión que se vivía aqueles anos moi dura, e como tiñan un pouco de tempo libre, foron á discoteca. E claro, rapidamente na discoteca, notouse que estaban gastando pista os galegos. La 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 la, digi tiri tiri chon chin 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 chanta. E realmente o rapaz de Catoira, si aqueló con mirada, unha rapaz irlandesa, dice mirada, ta tara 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 tara, chara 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 chon chin chan. Ben, da mirada, achegamento físico, primeiras tocadelas, bicos, apertas, en fin, remata a discoteca, marcharon xuntos e viviron unha noite de amor absolutamente apaixonada. A Arsa Mandi, que diría o vídeo, non a sei. A Fodedela, que diríamos nós, non a sei. Pero sabemos que foi unha mor absolutamente maravillosa. Seguinte imaxe. Esa cidade de Irlanda do Norte, a 6 da mañan, as rúas evidentemente molladas, non había ninguén, fora, con o seu rapaz de Catoira, camiñando, con un pitillo, ia fumando, e cada vez que botaba unha calada, cada calada era a expresión da felicidade plena. Que bonitas son as cousas do mar, que bonitas son as irlandesas, que bonito é vivir. E guindou así o pitillo contra o mundo, unha sensación de felicidade plena, con tan mala sorte que foi caer en riba, xusto, en riba dunha tanqueta de vixilancia de exército inglés. E di que pasou de non ver ninguén, a veces rodeado de soldados ingleses coa cara pintada que estaba apuntando directamente contra o peito. E dicía: "No problem, I'm de Catoira." E unha voz moi grave dicía: "Yes, you have a big problem." Levaron a prisión militar, interrogaron-no, tuve que quedar da noite, a reconfixe de onde conta que efectivamente era de Catoira, dixeron ir, pero ele quitou as súas conclusións. Ele político non entende, pero os ingleses non lle presta ni pouco ni moito. Poderíamos falar moito de Irlanda, preguntando no vosso entorno, estou certo que se os dirán historias de Bantry, de Castletón, de Dingle, de Cork, etc. Unha xeografía absolutamente próxima que temos que reivindicar. Se un sobe a Torre de Hércules, os terrícolas, vemos nada. O percebeiro, no alto da Torre de Hércules, está vendo o grelle, a rabaleira, o gueboluteiro, o sogadoiro, os nomes das pedras percebeiras que rodean a torre. O mariñeiro está vendo, por baixo da tona da agua, está vendo o carpancho, os abarracidos, as tousas del este, as tousas de vendaval, as lobas, por esta parte, que era a parte de Cayó, e o mariñeiro de altura se está vendo os camiños do mar de Irlanda. Pois, a seguir esa ruta. Pero imos cambiar a xeografía. Imos cara a Euskadi, onde veníamos por diplomáticos. Euskadi, o porto de Pasada, de Pasajes, Orereta Trincherque. Tan grande a presencia dos galegos ali, que ainda hoxe, cando un saúda no gonio do barco, saúda. Eu non, o normal é que te responda: "Eu tampouco." É unha presenza grandiosa, e a maior parte, moita xente de Corme ten familia en Pasajes e viceversa. O que ocorre é que nesta historia casi non se nos conta nada. Hai un libro que vos recomendo, Loita de clases, represión franquista no mar, de Dionisio Pereira, na que se nos di que diante da imaxe do mariñeiro como home libre, insolidario, etc., que no época da República e nos anos inmediatamente anteriores, o mar foi un entorno pioneiro en organización sindical, e que en Bouzas, en Vigo, na Coruña, existían sindicatos, casi todos da órbita da CNT, realmente fortes. Na Coruña chamábase el Despertar Marítimo, que lle plantaban cara aos patróns e conseguiron logros que tardarían décadas en volver a conseguirse, por exemplo, o descanso dominical, hixiene nos barcos, e que no inverno os barcos non subixen a gran sol. O famoso Despertar Marítimo, que logo, na época da clandestinidade, organizou aquelas fugas por mar, dende do Portiño, etc.